Eu estou aquí para falar deste cruceiro. Este cruceiro, aquí enterrábanse os nenos que non se bautizaban, e non estaren bautizados, pois enterrábannos aquí. A min contábame todo isto unha señora maior que se chamaba Ramona, que xa iba a ter 100 anos cando morreu, pero xa hai moitos anos que morreu, eu aínda era unha rapaza. Entón, ela dicíame que despois que veu un cura para a parroquia e dixo: non se pode enterrar os nenos no cruceiro, que os cruceiros son para a peregrinación a Santiago. Entón, dixo que os nenos vanse a enterrar diante da iglesia parroquial. E entonces aquí, cando os nenos estaban enterrados, pois trasaron de poñer unha caixa das ánimas. Entonces a caixa das ánimas era para recaudar cartos para lle teren misas aos nenos aquí enterrados. Eu, bueno, xa me equivocaba, pero eu son Ana María Parada Castro, de aquí da Ribeiriña.